Bueno, hoxe temos que dar conta de varios ataques do lobo en distintos puntos do país. Se non, mirade este titular porque os gandeiros da Lama din que xa non saben que facer. Din, nunca se viu tal. Atacan a eguas grandes. Teñen que ser animais moi fortes e veteranos porque non se explican senón a procedencia desos ataques. Estamos falando de que os gandeiros, din, home, sempre houbo ataques do lobo, pero este ano intensificáronse moito máis. E mesmo o venres pasado o lobo atacou a unha egua de 5 anos e deixouna completamente mordida, por non falar cando nacen potriños no monte, porque din, de todos os que nacen sobreviven a metade. E non só isto pasa na Lama, non, Espiño, tamén en máis puntos. Non, porque da provincia de Pontevedra imos á provincia da Coruña porque tamén se queixan os gandeiros do Concello do Pino. Mirade para aí, o lobo sementa a morte no Pino con ataques constantes, neste caso, a vacas e xatos. Os gandeiros estamos indefensos, lévannos o noso pan. O curioso, tanto daqui do Pino como da Lama, é que, atención, os gandeiros falannos de que está cambiando algo o que é o ataque do lobo. En que notan a diferenza? Cuidado con estas imaxes que estamos vendo que poden ferir sensibilidades. Din os gandeiros que ata de agora o que facía o lobo era atacar os animais, sexan vacas ou eguas, matalas e despois comelas. Din que agora non pasa isto. Directamente non as matan, o que fan é, como nos din os gandeiros, comelas a cachos. Atácanos por detrás, como estades vendo aí, pois comenlles parte dunha cuxa, como poden, deixan o animal mal ferido e finalmente os gandeiros teñen que darlle morte. Imos ver estes casos porque nos falan os gandeiros de moitísima preocupación. Carlos, ti és un dos gandeiros aquí do Pino, sodes moitos os afectados polo ataque do lobo. Como é a situación hoxe en día? É crítica, moi crítica. Atacar a varias explotacións, a 3 e a 4 ataques por semana, é crítico, como podes comprender. Ahora mesmo está atacando incluso a cas que están diante da porta da casa, ten matado cas diante da casa, chega ás aldeas. Como viu a evolución do lobo nos últimos anos? Pois con un agobio e unha impotencia indescritibles. Porque non podes vivir un día tranquilo. Como vamos a aguantar sobre 90 manadas de lobos que hai? Temos sobre 400 lobos a todo aquí ao alrededor noso. E iso que están promocionando, volver a xente xoven ao campo, iso é imposible. Porque a xente xoven está vendo estas cousas. Non vai haber quen queira isto. E queren acabar con todo, con nós, desta maneira. Para que están promocionando un extensivo? Para darlle de comer aos lobos? Por favor. Empezaronme o ano pasado aí na primavera e ahora este ano é brutal. Todos os días con problemas e, bueno, moitos días non libramos e lévanos solo crías de momento, pero chegará un momento que nos leven tamén as nais. Por exemplo, nos en particular temos un aloxamento para peregrinos veñen ás 6, 7 da mañá, pois non sabemos hasta que punto pode chegar a atacar algún peregrino ou algún neno, algunha persoa. Está claro que se ocorre eso, as cousas van a cambiar. A semana pasada pois nos atacou a un tenreiro, os levan e os comen ou comen parte deles. Bueno, aquí en algún caso atacou novillas, teñen que ser pois un número considerable. Que como o lobo no monte? Como non pilla un jabalí, caza menor non hai. O bicho ten que comer. E dentro de 4 ou 5 anos, ou antes, está nas ciudades, e non andaremos e veremos. Eu non podo levantarme todos os días pola mañá e marchar para as 3 navos pensando que me vou atopar. Entón, é mellor mandar todo tomar pelo saco, que os coiden eles. Que os veñan coidar eles. Intentamos ter unhas ganaderías sostibles, evitamos que os animales esteñan acumulados en grandes cebadeiros, pero buscamos que nos den unha solución para poder manter as nosas cabezas, o noso gando, e non ter que estar constantemente preocupados porque veña un animal salvaxe e ataca as nosas nais, e iso vai a nosa conta, está claro. E quería pedir unha cousa, respeto para todos os gandeiros, tanto un extensivo como un intensivo. Respeto. Porque non somos ninguns cantamañanas nin mentireiros. Facemos deles un pandeiro, mándanos unha solicitud, mandámola para a papelera. Por que non temos unha oficina para contestar aos expedientes que forman estes señores de traxe e corbata todos os días na oficina? Nós temos corralinas de animales con esterco para abonar as terras. O sea que quero pedir, por favor, respeto pos gandeiros.
Manuel, aí temos algúns dos vosos animais que viven ceibos no monte, non? Sí, algún potro que foi quedando é que trouxeronse aquí para esta zona a ver se polo menos non se van librando. De cantos ataques estamos a falar, Manuel? Entre de hai 2 anos, do ano pasado e deste ano, hai máis de 30. Este ano foi o peor de todos. Ten que haber unha manada boa, a máis deben ser lobos expertos, porque para atacar animales grandes, porque nunca pasou así matar en potros e iso, sí, pero de matar así e ferir animales grandes, casi todas as que lle faltaron o potro, as yeguas, todas están mordidas en algún lado, teñen unha marca, o sea que atacaban a nai tamén. O protocolo é chamar o 012 e mandan un agente, pero claro, tens que ter que non houberan pasado 24 horas. Vamos a ver, ou temos que dormir todos os días no Monte Cueles para ver cada día que matan un, ou se vas cada 2-3 días xa pasaron as 24 horas. Cando veñen os agentes, moitas veces, de ver os huesiños, ao mellor collen un potro destes pequenos, unha manada de 8 ou 9 lobos, pápano como nada, entón ao mellor quedan os restos, quedan huesiños e piel e o destrozo todo por ali adiante, o que é intestinos e iso todo, pero supostamente para eles non é bastante prueba. Manuel, hai 3 días sufríades un destes ataques do lobo e tedes un animal moi maliño, non? Despois deste ataque. Pareceche se imos ata onde está a visitalo e seguimos falando? Sí, sin problema. Pois ímolo ver, veña. Manuel, aquí temos a última egua que foi atacada polo lobo, non? Sí. Cóntame un pouquiño en que situación se encontra. Pois que lle falta medio zanco e arriba no rabo tamén foi algo mordida, pero bueno, o do rabo é o de menos, pero o zanco, iso xa queda para toda a vida, xa queda medio inútil de zapaz. Potros xa poucos quedan, ao medio de 70 bestas quedarán 10 ou 12 como máximo. Manuel, ese animal non sei se poderá recuperar, se está pendentes de evolución. Estámoslo inyectando e lavando todos os días e alabaos a Dios, vese a carne que non ten infección polo de agora, non? Non ten infección porque a base de lavalo e inyectalo pois falle moito. Se isto siga así, Manuel, que vai ser de vos? Que sei. Ou habrá que vender todo, non sei, porque a verdade é que... E imagino que o que queredes é unha solución, Manuel, que vos den unha solución. Sí, unha solución, pero... A solución non lle vexo moito, tal como está isto. Tal como está montado, non vexo moita solución. Os lobos asexan os animais, pero atentos porque ás veces tamén o fan cas persoas. E mirade a estea que viviron uns peregrinos o seu paso por Ponferrada. Estaban atravesando un coto de caza leonés polo que pasa o camiño e de súpeto apareceu ese lobo a través da herba. Quedou quieto diante dos peregrinos mirándoos fixamente, deu unha volta e volveulles plantar cara. Os camiñantes tentaron espantalo falando alto, pero en vista de que non marchaba, a muller colleu tanto medo que ata se botou a chorar. Isto é un exemplo máis de que parece que nos últimos tempos o lobo non lle ten medo a nada nin a ninguén. Bueno, imaxe espectacular, atopalo así de fronte, Dende que logo, mediño. mete Bueno, medo. 8:17, moito cuidado porque temos actualización.